Saudos, que tal como están? Un novo caso de violencia machista tingueu de negro as horas previas ao Día do Apóstolo. Unha muller foi violentamente acoitelada a tarde do 24 no aparcadoiro de San Clemente, quedando gravemente ferida. O agresor, a súa exparella, pasou hoxe a disposición xudicial. Esta mañá pasou a disposición xudicial o hombre detido por acoitelar a unha muller de 21 anos nas inmediacións da Alameda o pasado luns á tarde. O arrestado, natural de Rumanía como a súa vítima, foi detido pouco despois de cometer a agresión e permaneceu dende entón en dependencias policiais. Os feitos ocorreron no aparcadoiro de San Clemente o día 24 ás 5 da tarde, cando o presunto agresor sorprendeu a súa vítima no coche asestándolle numerosas puñaladas. Foi unha axente da Policía Nacional que non estaba de servizo quen conseguiu parar a agresión dando auxilio á vítima que se atopa ingresada na unidade de críticos do Hospital Clínico de Santiago con pronóstico grave pero estable. Dende o Concello quixeron condear este novo caso de violencia machista. E unha vez máis, pois dar conta da necesidade e da importancia que sigue tendo todo este asunto tan grave e esta lacra social que nos acompaña, non? Se san festas, a rúa chea de policías ou non, como podedes ver, unha muller de 21 anos, coa rúa chea, pode ser atacada, e foi atacada desta maneira, non? Por unha exparella. O presidente da Xunta facía mención á lacra da violencia machista no seu discurso como delegado rexio na tradicional ofrenda ao Apóstolo. Alberto Núñez Feijóo fixo un alegato á unión dos povos e reivindicou políticas de acollida para os refuxiados. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, exerceu por cuarta ocasión como delegado rexio na ofrenda ao Apóstolo do 25 de xullo. Foi, en cambio, a primeira vez que falou en nome do rei Felipe VI. Como é habitual, pasou revista ás tropas antes de acudir á misa solemne na que Núñez Feijóo falou do Camiño de Santiago como o primeiro Parlamento de Europa e advertiu de que é preciso preservalo como un espazo de paz e convivencia. Tivo tamén unhas palabras para as vítimas do 24 de xullo do 2013. Abordou o problema da violencia machista e reflexionou sobre a nosa lingua. Pola súa banda, o arcebispo de Santiago, Julián Barrio, respondeu o seu discurso con outro cargado de reflexións no ámbito espiritual e relixioso. O máximo representante da Igrexa Galega non se esqueceu tampouco das vítimas do Albia e falou de unidade, pondo como exemplo o apóstolo Santiago. O remate da cerimonia, o delegado rexio foi recibido no Pazo de Raxoi e asinou no libro de honra do Concello. Seguimos coas festas porque esta noite será a última na que poderemos desfrutar do espectáculo audiovisual preparado para a Noite dos Fogos. Un espectáculo que se viviu con gran emoción na Praza do Obradoiro, que estaba ateigada como cada ano de composteláns e turistas. E hoxe, como manda a tradición, celebrouse o Día de Padrón en Santiago. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste Apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Un ano máis, a Praza do Obradoiro quedou pequena para acoller os centos de persoas que non quixeron perderse os fogos do Apóstolo. Desta vez o espectáculo audiovisual fixe un repaso pola historia de Santiago a través da arte e tamén botou a mirada atrás rememorando grandes festas antigas da cidade como a Festa do Cendal. A sorpresa da noite foi a aparición dun grupo de cantareiras de cantigas e agarimos que deron pé ao espectáculo pirotécnico que foi visible dende moitos puntos da cidade. Aínda están a tempo de ver de novo as proxeccións de Raxoi. Esta noite ás 10:30 e ás 11:30 da noite repetirase o espectáculo, pero se queren máis fogos, haberá que agardar o luns cando terá lugar o tradicional peche festivo no Campus Vida.
Un ano máis, este 26 de xullo celebrouse o Día de Padrón en Santiago, un acto que serve para que ambos povos renoven os lazos que os unen dende hai décadas. A Corporación Compostelá recibiu a padronesa á entrada do Pazo de Raxoi, onde os respectivos alcaldes intercambiaron o bastón de mando do concello, acompañados polas bandas municipais de música de ambos municipios. Acto seguido, ambas corporacións desprazáronse ata o Salón Nobre do Concello e ali os alcaldes Martiño Noriega e Antonio Fernández puxeron de relevancia os vencellos e canles que unen a Padrón en Santiago. Ademais, o alcalde de Padrón aproveitou o momento para lembrar os composteláns que está a piques de celebrarse a Festa dos Pementos de Padrón, declarada de interese turístico de Galicia, e que dixo con esta celebración tamén se quere convidar os composteláns e os peregrinos a visitar a súa vila. Ese camiño que se fai portugués a través de Padrón, e nós tamén queremos que o inglés e o francés cheguen a Padrón para ver eses lugares simbólicos como son o Pedrón, a área apostólica onde amarrou a barca de pedra do apóstolo, o Xardín Botánico, Fundación Rosalía de Castro, Fundación Camilo José Cela, é dicir, que vexan Padrón, que non marchen sin ver Padrón. Entón, a través deste hermanamento, potenciamos estas unións culturais, gastronómicas, económicas que temos os dous concellos. O acto rematou cas actuacións das bandas municipais de Santiago e Padrón, que tras tocar varias pezas pecharon cos signos galego e español. A Banda Municipal de Música de Santiago ten preparados 2 concertos dentro da programación das Festas do Apóstolo. O primeiro deles terá lugar mañá ás 8 da tarde na Praza de Praterías, onde a orquestra interpretará varias pezas do cantautor Emilio Rúa. O artista mosábase encantado de ter o privilexio de que a banda faga súas as cancións. Para min, que podo decir, pois ver estas cancións arranxadas cunha banda destas características, pois realmente é un privilexio xa como artista, non só como artista, sino tamén como músico. Como decía Casiano, pois sí que é verdad que hai moito traballo detrás. Daste conta tamén de que unha banda ao uso, unha banda tradicional dun concello pode facer, digamos, estilos moi diferentes. O segundo concerto será o domingo ás 10 da noite na Quintana. Neste caso interpretarán as pezas de Treixadura e de Cantigas e Agarimos. O director da banda, Casiano Mouriño, explicaba que a idea destes concertos é apostar por crear espazos de mestizaxe musical. 2 concertos que son moi importantes para nós, sobre todo pola colaboración, neste caso, por unha parte, o que facemos mañán, como ben dicía o Calderón, en Praterías, en colaboración, neste caso, con Emilio Rúa, un cantautor, donde a banda vai, como, desde o meu punto de vista, non, como instrumento, elemento difusor da cultura, neste caso do Concello de Santiago, non? Moi versátil, non? Vamos a telo en varios contextos, vamos a estar no contexto, neste caso, acompañando a un cantautor, facendo, por unha parte, pois, música pop, música tradicional, música un pouco influenciada polo jazz, o sea, vai a estar a banda noutro contexto musical totalmente distinto ao que pode ser o que en concertos sinfónicos en temporada, non? No teatro principal. A Banda Municipal de Música de Santiago xa ten colaborado con Cantigas e Agarimos, pero será a primeira vez que o faga con Treixadura e Emilio Rúa. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Todo isto no mesmo día no que o Concello asinaba sendos convenios co Colexio de Abogados de Santiago e ca Plataforma do Emprego. Os acordos, que suman un total de 30.000 euros, permitirán, por unha banda, asesorar as persoas en risco de desafiuzamento e doutra apoiar o colectivo migrante. O Colexio de Abogados de Santiago prestará asesoramento xurídico ás persoas en risco de desafiuzamento grazas ao convenio que ven de reeditar co Concello, que ascende a 15.000 euros. Hoxe o decano da entidade asinaba o acordo ca concelleira de Políticas Sociais Concha Fernández, que tamén rubricou un novo acordo ca Plataforma do Emprego. Este último convenio, que chega aos 12.000 euros, permitirá ao colectivo seguir axudando os inmigrantes que chegan á nosa cidade.
Se van a desenvolver unas actividades formativas preformativas de inserción no mercado laboral, pero moi importantes, por exemplo, en el ámbito das competencias clave, da preparación para as competencias claves, que de feito xa se fixeron, no ámbito das habilidades sociais para a búsqueda de emprego, que inclúe tamén unha cuestión de informática básica. A ver, eu creo que é un convenio moi interesante porque o que fai de alguma maneira o Concello é cubrir, digamos, un oco que poda haber aí para os veciños de Santiago, especialmente, evidentemente, que sería aquel que non cubre a xusticia gratuita, non? O que non cubre o xulgado. Digamos que, iso que falaba a concelleira, non? Moi ben, que, digamos, medicina preventiva, pero incluso unha medicina preventiva que o que pode evitar son conflitos xudiciais posteriormente. Falámosles agora dunha iniciativa que permitirá sacar os nenos á rúa, falando a nosa lingua. Trátase do proxecto A Rúa é Nosa, que quere dar alternativas aos rapaces que quedan na cidade no mes de agosto. Dende o luns ata 1 de setembro, a praza do 8 de marzo converterase nun gran patio de xogos grazas á iniciativa A Rúa é Nosa. O obxectivo é que os nenos recuperen a rúa como lugar de lecer, dando unha alternativa aos pais un par de horas ao día. Ofrece unha alternativa lúdica, unha alternativa xogantina para os nenos e as nenas que quedan en Santiago durante o mes de agosto e permítenos tamén agasallar as persoas adultas responsables do seu coidado durante unhas horas libres para poder ocuparse de xestións ou recados e tamén así gozar da cidade. Esas serían as dúas primeiros obxectivos fundamentais, pero un terceiro obxectivo deste programa tamén, e moi importante, é devolverlle ás rúas os nenos e as nenas, mostrarlles que poden xogar no espacio público, sen instrumentos específicos, non delimitados para que teñan que ir de maneira exclusiva aos parques infantís. As actividades desenvolveránse en galego cun horario de 11:30 a 1:30 da tarde. En caso de choiva, o programa trasladarase á zona C. Non é necesaria inscripción previa e hai un límite de 20 prazas por día. Poderán participar rapaces de 6 a 10 anos. Toca mirar cara ao ceo para saber que tempo teremos nos vindeiros días, unha información que nos facilita, como sempre, Meteo Galicia. Neste xoves debilitanse as condicións anticiclónicas permitindo o achegamento dunha fronte. Así agárdanse ceos cubertos no terzo norte con orballos e ceos anubrados no resto con máis claros canto máis ao sur. As temperaturas, tanto mínimas como máximas, estarán en descenso. O venres os ceos presentarán máis nubes nas provincias atlánticas sen descartar algún orballo ou chuvia feble na noite e ceos máis despexados no resto. As temperaturas mínimas ascenden lixeiramente, mentres que as máximas estarán sen cambios. Tras o paso dun sistema frontal durante a madrugada, o sábado os ceos iránse abrindo, as nubes irán a menos segundo avancen as horas, pero ca persistencia de máis nubes canto máis oeste. As temperaturas mínimas manteránse e as máximas descenderán. O xoves en Santiago espertaremos con ceos cubertos e cara a tarde alternarán nubes e claros. As temperaturas máximas baixarán ata os 23 graus e as mínimas manteránse nos 14. O venres amanceremos con nubes e claros e cara a tarde os ceos van despexar. As temperaturas máximas non mudarán e as mínimas van subir. O sábado teremos chubascos durante as primeiras horas e cara a tarde o día quedará anubrado. As temperaturas máximas baixarán ata os 22 graus. Imos rematando e facémolo, como sempre, ca axenda cultural na que temos moitas suxestións que achegarlles para o seu tempo de lecer.
Isto foi todo pola nosa parte, non se movan, que a programación continúa agora en Correo Televisión. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.